Boas a todas e a todos. No vídeo de hoxe falaremos das diferentes unidades de distancia que temos no universo. Comezamos. Para definir distancias na Terra, todos estamos familiarizados cos metros ou cos quilómetros, unidades máis que suficientes para definir de xeito preciso cuán afastado está un obxecto do outro sobre a superficie da Terra. E que esta ten un perímetro, supoñendo claro que fose unha esfera perfecta, duns 40.000 km. Polo tanto, dous obxectos non estarán afastados entre sí máis da metade, uns 20.000 km. Porén, cando saímos da veciñanza do noso planeta, atopámonos cun abismo de baleiro cheo duns poucos obxectos separados entre sí a tanta distancia que os quilómetros ou calquera outra medida que empreguemos na Terra quedase moi pequena. Así, por exemplo, a distancia mínima da Terra ao noso veciño planeta Marte é duns 55 millóns de quilómetros, e a distancia da Terra a Neptuno é duns 4.300 millóns de quilómetros. Isto fixo necesario crear unha unidade de medida que permitise simplificar estas distancias tan absurdas, a unidade astronómica. Como sabedes, a Terra orbita arredor do Sol cunha traxectoria que non é circular, senón elíptica. Isto fai que a distancia Sol-Terra non sexa constante, sendo o apoxeo o punto no que se atopa máis alonxado e o perixeo aquel no que estamos máis preto. Pois ben, se tomamos a distancia promedio, dicir, a distancia media entre o Sol e a Terra, obtemos unha unidade astronómica, que son aproximadamente 150 millóns de quilómetros. Deste xeito, a distancia da Terra a Marte que mencionamos anteriormente equivalerá a 0,36 unidades astronómicas e a distancia da Terra a Neptuno 28,6. Tal e como vedes, a unidade astronómica é a máis axeitada para definir distancias dentro do Sistema Solar. Pero que acontece cando saímos do Sistema Solar? Pois que nos atopamos cun problema similar. É que para medir distancias entre, por exemplo, estrelas, as unidades astronómicas quédansenos insignificantes. Para iso, empregaremos o ano-luz. É que as estrelas se atopan tan separadas entre sí que a luz que emiten tarda en chegar dunhas a outras días, meses e, de feito, normalmente, anos. De aí que definamos o ano-luz como a distancia que percorre a luz nun ano. Como a velocidade da luz no baleiro é duns 300.000 km por segundo, nun ano esta percorrerá 9,46 billóns de quilómetros, ou o que é o mesmo, 63.241 unidades astronómicas. Desta maneira, Próxima Centauri, que é a estrela que está máis preto do Sol, está a unha distancia de 4,22 anos luz, xa que este é o tempo que tarda en chegar a luz que emite ata nós. De xeito análogo, como a luz que emite o Sol tarda en chegar á Terra 8,3 minutos, podemos falar de que o Sol se atopa a unha distancia da Terra de 8,3 minutos luz. A terceira e última unidade de distancia que veremos neste vídeo será o parsec. Para definir esta nova unidade debemos introducir primeiro o concepto de paralaxe. Esta, segundo o dicionario Straviz, é a variación das posicións aparentes dun astro segundo o punto desde que se observa. Para o caso que nos ocupa agora, supoñamos que observamos un obxecto desde o Sol e despois desde a Terra, é dicir, estando os dous puntos de observación a unha unidade astronómica de distancia. Entón, o ángulo formado entre as dúas liñas que unen o astro cos lugares de observación será a súa paralaxe. Visto isto, definiremos un parsec como a distancia a que ten que estar un astro para que a súa paralaxe sexa de un segundo de arco, é dicir, de un partido por 3.600 graos de arco. Deste xeito, obtemos unha unidade de medida máis grande que o ano-luz, sendo un parsec 3,26 anos-luz, ou 206.000
Unidades astronómicas. Como vimos neste vídeo, existen varias unidades de distancia no universo, motivadas e xustificadas pola inmensidade deste. Se vos gustou, anímovos a que vos suscribades, xa que penso subir algún vídeo máis sobre o tema explicando, por exemplo, diferentes métodos para calcular estas distancias. Ata outra!